Benvido ou benvida ao quinto e derradeiro capítulo do podcast Verdades e Mentiras da Revolta Irmandiña. Desculpade que vos faga unha confesión antes de nada sobre o proceso de produción deste proxecto. Durante todo este tempo de documentación e de entrevistas con expertos e expertas, houve unha que destacou por riba do resto. Non vai sorprender a ninguén porque é, sen dúbida, a referencia mayúscula nesta materia. É evidente que falo de Carlos Barros e a entrevista que lle fixo David Gesteira, o noso presentador, deu tanto de sí que decidimos pechar esta serie recuperando as preguntas que respondeu e que deixaramos inéditas. Con isto pechamos esta serie, mais podedes explorar o resto de contidos nas redes do Salto e máis na páxina do xornal osalto.gal. Verdades e mentiras da Revolta Irmandiña. Unha mirada analítica cara ao noso pasado, producida por Cru, O Salto e Descifrando a Historia. Agora, sen máis, deixo-vos con David e con Carlos Barros. Unha persoa que se quere acercar á Revolta Irmandiña mira e dice, vale, cronolóxicamente canto revelase en 1467 e en 1469 entran os señores por Castela, por Portugal e acábase. Entonces, tende a pensar que fracaso. Pero ti das os teus uns documentos, uns escritos nos que ti dis, bueno, ou non tan fracaso. Explícame por que consideras tú que non foi un fracaso a Revolta Irmandiña? Bueno, eu teño que falar como historiador, e como historiador foi unha victoria histórica importante a Revolta Irmandiña. Primeiro, porque efectivamente non houve represión, porque iso é o que lle preguntan a Fonseca, no preto de haber a Fonseca, porque non reedificou as fortalezas e entonces os que falan en nome del convocan a xente que sobreviviu a Revolta Irmandiña 60 anos despois para que quede claro que foi un movimento irresistible e que non se podía reprimir. Logo sabemos o que lle preguntou Pardo de Cela ao seu sogro, o conde de Lemos, que lle dicía que colgara aos seus vasalos dos carballos e el lle dixo que non había de comer dos carballos. Exactamente. Sabemos perfectamente que houve unha decisión estratégica xeneral por parte da nobreza cando quiso retomar o seu poder en Galicia de non reprimir. O caso do señor de Arganza en Ponferrada é moi evidente que é unha vinganza personal. Sí, é algo excepcional. E no resto non morreron, digamos, os dirixentes irmandiños morreron de unha maneira natural cando lles tocou, e non houve represión. E logo, as fortalezas, que é o máis importante cara a futuro, históricamente falando, se reedificaron, pois, nalgúnas zonas, un 10 ou un 20%. Digo nalgúnas zonas porque o maior señorío de Galicia naquel momento era o arcibispado de Santiago e aí Fonseca pactou cos ex-irmandiños e non reedificou ningunha fortaleza. Polo tanto, ocupaba a parte maior do reino de Galicia. Polo tanto, e ademais que durante os 10 anos de reacción señorial que seguiron a Revolta Irmandiña, efectivamente hubo esas reedificacións, pero en 1480 os reis católicos enviaron ao cabaleiro Fernando da Cuña e ao xurista Alonso de Chinchilla que refixeron as irmandades. Decía unha testimuña de Betanzos que mandábamos como de primero, é dicir, eu diríano en galego, pero bueno, así como ven no preto Tavera Fonseca. E entonces hubo o que eu chamaría a segunda volta irmandiña,
que sempre foron moi avispados cando instalou a revolta e tamén cando chegou Fernando de Acuña, que quería ir á formación da Audiencia de Galicia, etc., lle estorbaba, e aos reis católicos tamén lle estorbaba esta oligarquía violenta, feudal, que existía en Galicia. Sábese de algunha acción que querían levar a cabo durante eses 2 anos os irmandiños? Sábese como máis ou menos como foi o goberno? Sí, vamos a ver. Decía Ruy Vázquez na Crónica de Santa María de Iria, que era un clérigo de coro de catedral moi implicado na revolta irmandiña, decía que os señores quedaron desnudos como viñeran ao mundo, sin terras e sin vasalos. Claro, él decía eso porque pensaba que a providencia era quen castigara aos señores, non? Pero bueno, non sabemos que quen castigou aos señores foron os seus vasalos, non? Eso, e as cidades, e todos os que loitaron contra eles na revolta irmandiña, non? Polo tanto, nese sentido, decías, que me preguntabas... Se hai algo resinable dentro do goberno, sí, é dicir, como foi... No momento que se empezan a formar xuntas do Reino de Galicia, que é o orixen da actual xunta de autogoberno autonómico que temos hoxe en día, son o único poder en Galicia. Os señores, sin terras e sin vasalos, sin exército ni fortaleza, non tiñan poder algún. Incluso os propios cabaleiros que participaban na revolta, que tamén tiveron que botar abaixo as súas fortalezas. Entonces, eles crearon un órgano de goberno quasi independente, porque o caso que lle facían a Enrique IV era relativo. Era xusto. Era relativo. Cando empezaron o derrocamento da fortaleza, pediu que respetaran os dos amigos seus en Galicia e non lle fixeron caso. Entonces era un poder quasi independente. E que facían? Pois temos documentadas cinco xuntas de Galicia. Eran poder executivo e legislativo, diríamos, para entendernos en términos actuales. E iban turnándose entre as diferentes cidades para facer as xuntas. E ali veían cuestións de justicia, cuestións de, por exemplo, de devolverlle aos mosteiros xurisdiccións usurpadas polos cabaleiros, iba con eles unha lesión de notarios ao respecto. Claro, eso non acabou creando unha burocracia e nada parecido, porque durou 2 anos, pero duraron 2 anos donde, como presumen e como se recoñece, existía paz, xustiza e seguridade. Podíase andar polos camiños de Galicia. Entón, que é o que fixeron? O máis importante, pois, crear esa situación de paz, xusticia e libertad. Exercendo a xustiza, e claro, aproveitando do monopolio que teñan da forza coercitiva, porque os únicos exércitos que existen nos 2 anos de bienio irmandiño son os exércitos da Irmandade, non? Entón eran todo un poder, claro, que non pudo sobrevivir, e eles, de alguna maneira, o intuían, que non podía sobrevivir eternamente. Exactamente, non íamos a subsistir moito máis, pero bueno. Pero a experiencia esa de un goberno quasi independiente durante 2 anos no Reino de Galicia, pois foi moi importante e explica o que será en moitos aspectos a Galicia do posterior do antigo réxime. Bueno, co paso do tempo, por exemplo, chega 1520 e hai unhas xuntas de Melide onde se xunta a alta nobreza tamén por medo a unha revolta irmandiña, porque había as guerras das comunidades en Castela, teñen medo de que traspase a Galicia e que se volva a dar esa situación. E deixeno por escrito, de feito. Entón, a miña pregunta é se dentro desa clase social que viviu as revoltas irmandiñas, esa alta nobreza, como os Andrade, por exemplo, se transmitiu de pais a fillos ese medo, é dicir, de cuidado que no seu momento houve unha revolta coral ou unha revolta moi dura contra nós, contra a nosa clase social e contra os nosos abusos. Así é, mira, igual que facían os irmandiños que pasaban
a información do que fora a revolta de pais a fillos, de veciño a veciño, etc., facían os señores con máis facilidade. Comentábamos que un nobre claro, en fin, que foi Fernando de Andrade, que xunto con Fonseca son os que crearon esa xunta, esa confederación, esa xunta da nobreza vida a menos, porque quitando esos dous nomes, os demais son segundóns, porque claro, estaba moi, xa non mandaban en Galicia. Entonces, eles mismos, pois Fernando Andrade é fillo de Diego de Andrade e o seu avó era Fernando Pérez de Andrade, que foron contrincantes directos dos irmandiños. Como non iba ele ter medo? Tiñan un medo incluso excesivo. De feito, se forman desde 1470, se foran sucesivas confederacións nobiliarias para evitar que volvan a levantarse os vasalos do reino, e eles mesmos no preto Tavera Fonseca aproveitan ese medo que tiñan os señores para decir, por exemplo, preguntabanlle os de Tavera, os de Fonseca, por que non se reedificaron as fortalezas? E entonces os que respondían as testimuñas decían: si volven a reedificarse, nos levantaremos de novo. O sea, que sabían o medo que lles tiñan, que unha tradición, diría eu, revolucionaria, que quedou aí, e vennos a decir, pois, é unha Galicia rebelde, unha Galicia que se facía respetar desde os máis abaixo aos máis menos, aos que estaban algo máis arriba, pero tiñan razones, e todo un proxecto que de alguna forma sobreviviu a época medieval e está presente para entender a época moderna en Galicia. Ahora, con todo, un aviso, cando foron as comunidades de Castela en 1520, se di normalmente que non houbo participación de Galicia nas comunidades de Castela, pero non é certo. É dicir, non hubo, claro, se comparamos coa revolta irmandiña, que foi unha sublevación de algo por toda aí, a sociedade. Hubo algo, hubo todo. En todas as cidades hubo revoltas. Pero solamente do común das cidades, do pobo miúdo das cidades. Home, anduvo un alcalde da audiencia, o licenciado Escalante, con unha tropa para controlar, reprimilos de cidade a cidade, pero sí hubo comuneiros en Galicia. Ahora resulta que non tuvo apoio da burguesía urbana, que a burguesía urbana quedou a partir da revolta irmandiña. Decimos que cada sector, digamos, sacou algo positivo da revolta irmandiña, e as cidades, claro, vanse desembarazando do señorío eclesiástico e tamén se integran no Estado moderno. Por lo tanto, non tiñan motivos, os mesmos motivos para protestar que en Castela, ¿no? Entonces, eles seguiron apoiando ao Estado e non participaron na revolta das cidades de Castela. Pero o elemento popular, sí. O elemento popular tamén, porque o elemento popular sí que tiña motivos para participar nesa revolta. Non tanto contra os señores que xa quedaran derrotados no século en 1467, 1480, sino contra o peso dos trabucos do Estado moderno. Verdades e mentiras da revolta irmandiña. Unha mirada analítica cara ao noso pasado, producida por Cru, O Salto e Descifrando a Historia.